A Deputación inviste 436.845 euros na pavimentación da estrada de Laranga a Olveira por Seráns en Portodosón, onde se vai realizar a reparación do firme, a apertura de gabias e a limpeza de beiravías. A Deputación da Coruña destina 435.845 euros para repavimentar e levar a cabo diferentes tarefas de mantemento na estrada 7103 de Laranga a Olveira por Seráns no concello de Portodosón. O proxecto vén de ser aprobado na Comisión de Vías e Obras da Deputación e será ratificado no pleno que se vai celebrar o 22 de decembro, xunto con outras 8 obras en distintos puntos da provincia que supoñen un investimento de preto de 3,5 millóns de euros na rede provincial de estradas. As obras na estrada 7103 terán unha duración estimada de 4 meses e afectarán ao tramo comprendido entre o inicio da estrada en Laranga, na parroquia de Suño, e o punto kilométrico 4,600 á altura de Seráns. Os traballos consistirán principalmente no estendido dunha capa de mestura bituminosa en quente de 5 centímetros de espesor, así como o fresado mediante medios mecánicos e demolición de pavimento nas interseccións con outros viais. Nos tramos máis antigos da estrada tamén se procederá ao estendido e compactado dunha capa de grava de 15 centímetros, co obxectivo de mellorar as condicións do firme. Posteriormente aplicarás un triplo tratamento asfáltico. Ademais destes traballos, tamén se levarán a cabo tarefas complementarias para garantir a seguridade e conservación da vía, como a apertura e limpeza de gabias, a roza das malezas, o acondicionamento de beiravías ou a reposición das marcas viarias.